Disculpad o atraso, estábamos abaixo nunha reunión que tiña que acabar a acabar, pero aquí estamos xa finalmente, de maneira que eu procurarei recuperar o tempo perdido sendo moi breve. Hoxe damos inicio a un ciclo que, como vedes, ten o expresivo título de Revisitando a nosa arte, non? Na que pois, esa nova visita os que puxeron os fundamentos da arte contemporánea en Galicia, pois comeza con Maside. Vai facer a presentación realmente Manuel Quintana Martelo, que é o coordinador da sección de creación e artes visuais contemporáneas do Consello da Cultura Galega, que é realmente a sección que organizou a sesión de hoxe e realmente todo o ciclo, pero quixera agradecer especialmente a presenza e a disponibilidade da obra da Marco de Carlos Bernárdez e de José Ramón Zandiño. Grazas pola vosa disponibilidade, por estardes aquí, porque nos ides ilustrar esta tarde con todo o que sabedes e nos imos pasar unha boa tarde de marzo aquí con vos. Moi ben, gracias, presidenta. Gracias a todos por asistir a esta primeira xornada. Me enquenace, como decía a presidenta, de a programación que habitualmente fai a sección de creación e artes visuais contemporáneas, que no tempo que eu me tocou por cuestións de lógica do pleno do Consello da Cultura, pois coordinar esta sección. Temos unha historia de moi relacionada co que era a arte contemporánea nos seus distintos puntos de vista e confrontacións existentes tamén sempre que hai na propia arte contemporánea. Fixemos unhas actividades relacionadas á arte, pois relacionada ca literatura, ca filosofía, ca psicología, cas matemáticas, cas diferentes ciencias que poden interactuar ca arte. Fixemos xornadas sobre problemática institucional e museística. Iniciamos este ano con unhas xornadas sobre o que era o coleccionismo privado e o coleccionismo público, unha cartografía do coleccionismo privado e público no Estado. E unha xornada tamén sobre o catálogo razoado, que é algo que tamén está moi en cuestión últimamente, sobre como, por que, de que maneira se pode levar adiante un catálogo razoado. Dentro da sección, coidamos que era o momento de adicarlle un pouco a atención a todo o que é o inicio, que son un pouco, pois, a base na que se sustenta toda a creatividade contemporánea galega a partir daqueles que foron chamados os renovadores, o sea, de que era Carlos Maside, Laxeiro, Colmeiro, Seoane, con dúas artistas tamén que tuveron a súa grande importancia en Galicia, que son Maruja Mallo e Julián Minguillón, que é un pouco o repaso que vamos a facer en este contexto da historia, da nosa historia do século XX na arte galega e esta revisión que vamos a facer ao longo de todo este ano. E que remataremos a final de ano pois con unha xornada distinta relacionada que estaría relacionada co que a edición gráfica e como e por que a situación actual da edición gráfica que todos sabemos que está pasando por momentos, por lo menos que son as cuestións da gráfica contemporánea, a gráfica a que atende o contexto de calcografía está pasando por situacións enormemente difíciles e penosas. Ben, entonces xa, sin nada, non quero alongarme moito máis, irei presentando os relatores que van a intervir hoxe, que son Carlos Bernárdez con Aurora Marco e Xosé Ramón Fandiño. E entón farei unha pequena presentación de cada un deles. Todos teñen un enorme currículo, un currículo moi, moi longo, e decidiuse, con moi bo sentido no ámbito do Consello, engadir unha folliña
no panfleto este que se edita, en donde ven o currículo completo de todos eles, para información de todos, porque non creo que me alongaría moito se tuviera que facer todo o percorrido curricular de cada un deles, a súa trayectoria, que é realmente grande e importante. Por tanto, Presidenta, si te parece, pois pasamos a presentar o primeiro dos relatores, que é Carlos Bernárdez. No. No? Ah, pois eu tiño ao revés, perdón. A primeira sería Aurora Marco, co exilio interior de Maside na dura posguerra. Bueno, saímos nos, que veña ela, sí, que suba ela. Que sentas aquí. Vale, vamos. Ben, pois, brevemente decir que Aurora Marco, ensaísta, licenciada en Filosofía e Letras por la Universidad de Santiago de Compostela, con premio extraordinario no ano 1970, doutora pola mesma universidade no ano 78, catedrática xubilada e didáctica da lingua e da literatura galega na Facultade de Ciencias de Educación, autora dunha veintena de libros, editora de varios volúmenes, con unha obra extensa na que se pode salientar Ramón Otero Pedrallo, Pedra Prosa Miúda, Ramón Otero Pedrallo, Teatro Ignorado, Foula e Ronsel, Os Anos Xuvenís de Carballo Calero, As Precursoras, Mulleres na Educación en Galicia, Vidas Maestras, Avilés de Talamanco, Un Francotirador de Fermosura, Aurea Lorenza Beijón, Queixas, Dicionario Mulleres Galegas, Elas ou Irmandiñas. E obtuvo os premios Tomás Barros de Investigación Teatral, Ángel Fole de Ensayo Literario, polo libro dedicado a Carballo Calero, o Luis Tilde de Investigación e Divulgación, e unha larga e moi meritoria carreira, que, como digo, está recollido no panfleto eso que se edita. E xa, sin máis, deixo vos con que vai a contarnos ela, que é moito máis interesante do que podo decir eu. Moitas gracias. Boa tarde a todas e todos. Quero, en primeiro lugar, agradecer a organización destas xornadas o convite para estar aquí. E, por si despois esquezo que é posible, ao final, que sempre andan unhas carreiras, agradecer tamén á Plataforma Cidadá Carlos Maside e, de maneira especial, a María Esther Rodríguez Losada. Tiña 39 anos cando se produciu o levantamento militar. Aquel aciago 18 de xullo do 36, o desacougo e o desconcerto ante o perigo dunha sublevación, alertou o presidente do Comité de Defensa da República, Fernando García, que convocou os seus membros no Pazo de Raxoi. En representación do Partido Galeguista, asistiu Francisco Fernández del Riego. Contouno en O Río do Tempo unha historia vivida. Cando se dirixía á Praza do Obradoiro, atopou Carlos Maside e convidouno a ir con él. Aceptou de inmediato. Había moita alteración naquela xuntanza e non se sabía ben o que facer para defender a República. Houbo quen propuxo asaltar o cuartel de artillería, idea descabelada para Maside e del Riego, que tentaron convencer aqueles intrépidos e finalmente decidiron retirarse. Maside, en palabras de del Riego, que non militaba en ningunha disciplina esquerdista, pese ao seu esquerdismo marxista, botaba as mans á cabeza ao se decatar do que viña. Así comezaba para o pintor cesureño a etapa do exilio interior. Mas, para falarmos do tema, penso que será útil lembrar antes o intelectual, o cidadán, o ensinante, o activista a prol da República, o home comprometido, cunha ética e estética admirábeis, porque a actividade desenvolvida naqueles anos, nomeadamente entre 1931 e 1936,
determinou, sen dúbida, o seu futuro. Sitúome, pois, na década dos 30. E comezo por Maside, profesor. Axiña de se proclamar a República, acariñou a idea de ocupar unha praza vacante de debuxo artístico na Escola de Artes e Oficios de Santiago, ou no seu defecto, a de composición decorativa, tamén vacante, como sabemos por dúas cartas cruzadas a comezos de xuño de 1931 entre Casares Quiroga, na altura ministro da Mariña, e Marcelino Domingo, ministro de Instrucción Pública. Tiña nese momento 34 anos e buscaba certa estabilidade. A precariedade económica en que vivían os artistas plásticos era unha realidade. Nunha entrevista en 1932, á pregunta «Por que Galiza non tivo pintura?», respondeu Maside, «principalmente por unha razón económica. Un país donde los artistas non poden vivir de súa arte será pobre en producirlo». Ao amigo Fernández Armesto, en carta de 1934, comentoulle a necesidade que tivo de amarrarse ao ubre do Estado. Son palabras súas. Aínda que precisou, teño certa vocación pedagóxica e, dimpois de todo, é este o medio mellor de gañar un pouco de pan para ter folgos que adicar a unha obra máis intensa. O proxecto educativo da República, como sabemos, foi a pedra angular de todas as reformas e houbo melloras considerábeis que se materializaron na creación de centros, aumento de salarios e de profesorado. Naquel contexto, encontramos Maside co desexo de entrar en artes e oficios, desexo que debeu ficar en tentativa porque non hai constancia documental do contrario. Si entrou como profesor de debuxo lineal e decorativo aplicado á industria da construción na Escola Elemental de Traballo, especializada na labra de pedra e de madeira e inaugurada o 5 de marzo de 1933 en San Domingos de Bonaval. Momento en que Maside, na súa condición de secretario, explicou as vantaxes que traería para a xente nova aquel centro e recabou a cooperación dos alumnos para o maior éxito do ensino. No verán de 1933, coa concesión dunha bolsa, seguiu en Madrid os cursiños de aptitude pedagóxica, que aprobou tras os exercicios correspondentes. E foi nomeado o curso 33-34 profesor de debuxo do Instituto da Estrada, onde apenas estivo un mes, porque a comezos de decembro, por concurso, trasladouse ao Instituto de Noia, onde permaneceu case 4 anos. Ben fecundos, por certo. Ademais de impartir aulas de debuxo, deu varias conferencias nun ciclo sobre arte, deixou para a posteridade maravillosos cadros que teñen como motivo rúas e prazas daquela vila e, sobre todo, deixou a súa pegada indelével. E fica constancia gráfica da estadía de Maside en Noia, concretamente, co alumnado e profesorado daquel centro. O 14 de setembro de 1937 decretouse o peche do centro, un referente académico e cultural de Noia e arredores, suprimido tal vez polo pasado republicano da vila e tamén polo activismo a prol da República de parte do profesorado Álvaro das Casas, Mariano Pérez Gómez e o propio Maside, que foi adscrito interinamente como encargado de cátedra de debuxo no Instituto de Vigo para o curso 37-38 e como profesor interino con menor salario para o curso 38-39. Alí finalizou para sempre o exercicio docente de Maside en virtude do expediente de depuración, polo que quedou separado definitivamente do servizo e causou baixa no escalafón respectivo. Naquela actividade intensa que facía referencia antes, desenvolvida polo pintor no período republicano, a par da actividade docente, traballaba no seu estudo, no segundo andar, como sabemos, do número 42 da Rúa do Vilar, antes tibera na Rúa do Franco, expuxo no Casino de Vigo no ano 32,
fixo parte do Comité de Cooperación Intelectual, do Padroado das Misións Pedagóxicas, do Padroado Local de Formación Profesional de Santiago, como animador das Sangueiras Universitarias, coorganizou con Seoane a Exposición de Arte da Facultade de Filosofía e Letras, colaborou en diferentes medios como SER, Junque, Resol, Universitarios, ou no xornal Cristal, ou no xornal Madrileño Política. Ingresou no Seminario de Estudos Galego Cooleo Cabezudos. Sen esquecer a súa presenza naqueles espazos que eran verdadeiras cátedras, as tertulias cos amigos no Español, no Derbi, no Desaparecido Savoy, na Editora Nos, na Libraría Niqué, no Obradoiro de Sar do escultor Xosé Eiroa, ou no seu propio estudo, onde, segundo Seoane, acumulaba soños, libros e cadros. Dicía Fole que entrar no seu estudo, cito, era como entrar nunha sagrada cripta da galeguidade. E aínda que non tivo militancia partidaria, o seu compromiso coa República era inequívoco. Eu sigo pertencendo a un partido extraño, do que son o único compoñente, escribíralle a Fernández Armesto. Colaborou así a prol da Fronte Popular, tamén na campaña pro Estatuto de Autonomía, con cartéis gravados e viñetas, porque era tempo de sementar na acción cultural, social, política, e así o fixo Maside, como coprotagonista daquel momento tan bizoso, cos amigos e compañeiros cos que partillaba ideais e homenaxes. Naquela altura, a súa autoridade intelectual e moral eran xa indiscutidas. Non todo eran amigos, tamén houbo inimizades, entre elas a dalgúns pintores, Juan Luis López ou Roberto González del Blanco, cos que se relacionara na Asociación Amigos da Arte, de cuxa directiva fixera parte, e cos que coincidira en concursos de prazas de profesores. Co primeiro, con Juan Luis, mantivo unha polémica pública a propósito da provisión da praza da Escola de Traballo, na que Maside foi nomeado profesor de debuxo e Juan Luis axudante meritorio. Unha polémica a ceda que iniciaron, así asinaban, un obreiro, Florencio C. Martínez, e un abogado, Antonio Roldán, para manifestaren a súa máis enérxica protesta por aqueles nomeamentos porque Juan Luis, dicían eles, era un pintor de renome nacional que estaba en posesión dunha medalla obtida nunha exposición nacional, mentres que Maside, argumentaban, era, cito, un debuxante coñecido só no círculo das súas amizades. Aquela protesta deu lugar a un cruce de duras misivas con Maside e de Maside con Juan Luis, en que agora non podo entrar, por razóns de tempo. En síntese, baseaban os méritos de Juan Luis no recoñecemento fora da Galiza e na obtención de medallas. Para Maside, o insólito estaba en que se sorprendesen por ocupar a praza de debuxo un debuxante. No fondo, latexaba diferente concepción pedagóxica, artística e ideolóxica, como revelan circunstancias posteriores á sublevación militar ás que asinalo direi. Que a concepción pictórica dos dous artistas citados nada tiña a ver coa de Maside, non o digo eu, que non son crítica de arte, dixo a voz autorizada de Seoane, que os citou expresamente. Dicía Seoane nunha carta a Fernández del Riego: en la exposición de arte español de Buenos Aires vi los cuadros de Sotomayor, de Mosquera, de Juan Luis, que me parecieron falsos y malos. Todo esto no tiene nada que ver con la pintura ni con Galicia o el espíritu gallego. Es pura cháchara pictórica, mala retórica, aquella de que estábamos tan hartos. Parece que vuelve a campear la pintura de las exposiciones regionales de Bellas Artes y va a terminar por resultar gran maestro aquel González del Blanco. E chegou o golpe militar a segar vidas, a destruir familias, a tinxir de sangue as paisaxes amadas, a rachar con proxectos individuais e colectivos de moitas galegas e galegos. Así ocorreu en Compostela,
controlada a cidade polos sublevados, axiña comezaron a actuar os tribunales militares e varios membros do Comité de Defensa da República cos que se reuniron no Concello del Riego e Maside foron fusilados. Tamén se organizaron as milicias paramilitares e falanxistas, entre as que estaba Antonio Roldán. Sería o abogado que arremeteu contra Maside pola Praza de Debuxo? E comezaron as listaxes das doazóns para os sublevados, con nomes ben coñecidos pola cidadanía compostelá: anéis, pulseiras, brincos, broches, medallas. Donativos en oro para el Tesoro Nacional, rezaba un titular en agosto do 36, no que o pintor Juan Luis doaba xustamente unha medalla premio de certame. Por a súa parte, González del Blanco e outros profesores de artes e oficios entregaban unha bolsa sanitaria para o Exército Salvador, anunciaba un solto xornalístico. Ambos os pintores tamén foron noticia por pintar en cada seu cadro do ditador. González del Blanco por encargo da Xunta de Goberno do Casino e Juan Luis por encargo da Caixa de Aforros de Salamanca. A barbarie fascista puxo en marcha a súa maquinaria de terror. Amigos de Maside, cos que coincidira nas redaccións de xornais, en numerosas iniciativas político-culturais ou nas tertulias viguesas e compostelás, foron represaliados de diferente forma, porque a represión tivo varias facianas. Citarei só algúns porque a nómina é interminável: Blanco Torres, Xoán Xesús González, Xoán Carballeira, Camilo Díaz Baliño, Alexandre Bóveda, Ánxel Casal, foron fusilados. Outros encarcerados, como Carballo Calero ou Laureano Santiso Girón, ou desterrados, como Valentín Paz Andrade, confinado en Trives e Badaxoz. Castelao e Virxinia Pereira, tamén houbo exilios femininos, Luis Seoane e María Elvira Fernández, Rafael Dieste e Carmen Muñoz, Arturo Cuadrado e Amparo Albajar, Antonio Baltar e Mireia Dieste, Xoxé Núñez Búa e Olivia Valladares, Otero Espasandín e Alicia Ortiz, Valegai, Arturo Souto, Fuentes Jorge, Colmeiro. Foron arrincados da terra e coas raíces no ar iniciaron unha dura andaina polas rotas do exilio. Quedounos a xente sen patria ou curazón, diría o Seoane en acertado verso. E que aconteceu co pintor? Maside ficou axiña sen a colaboración en El Pueblo Gallego, xornal requisado para o movemento. Como todos os vencidos, tivo que vivir nun clima de intolerancia, de odio, de vinganza, de vixilancia, de temor. Ante a posibilidade de que o fosen buscar para pasealo, durmía cun arma debaixo da almofada, disposto a defenderse e a defender a nai. Naquel ambiente, cumpría resistir, buscar unha raiola de luz entre tanta escuridade. Por fin, por en funcionamento a fortaleza, despregar o mundo interior. O ano 39 chegaría para el, xa o adiantei, a sanción máis grave para o profesorado, a separación definitiva e a baixa no escalafón. Proceso que se iniciara no ano 37, porque na resolución do BOE, como vimos aquí, aparece como profesor do Instituto de Noia e non de Vigo. Entre os cargos aducidos contra Maside estaba a amizade co abogado republicano e xornalista Laureano Santiso Girón, bo amigo seu, que fora concelleiro en Santiago e gobernador en Salamanca en tempos da República. Segundo Méndez Ferrín, cito textualmente, sometido a expediente de depuración, acusárono por escrito e con inquina o profesor de Artes e Oficios de Santiago, González del Blanco, pintor como o investigado, aínda que máis ben ruín, e o crego da parroquia de Santiago, da cidade de Vigo, Argimiro Martínez Vázquez. Cando había estes expedientes, houbo xente que respondía cun prego de descargo para aminorar a sanción, se era posible. El dixo que era republicano e non tiña nada que agachar e, por tanto, nada que descargar. Na Compostela levítica da década de 1940, naquela sociedade conservadora e puritana da posguerra, todo era de tonalidade moura
e todo pasaba pola peneira da censura, porque, en palabras de Borbó, a censura estaba no ar, na propia cidade. Foi tempo de resistencia para poder soportar o exilio interior. En A miña lembranza de Carlos Maside, lembra Xulio Maside que o tío apenas saía da casa e cando o facía, algúns camaradas lle retiraran o saúdo. Falaba pouco, segue dicindo Xulio, e á hora do xantar a familia escoitaba en silencio o parte na radio. Cando chegaba a crónica de Gómez Aparicio, Maside apagaba en seco para non ouvir a propaganda do réxime. Naquel ermo, naquel baleiro, tamén pintaba evidentemente, case podemos visualizar aquel estudo tan ben descrito polo sobriño. Cos cadros pendurados, apoiados na parede ou nos cabaletes, con libros e revistas nos andeis, os pincéis en xerras de barro, as pranchas de gravado ao lado, a estufa de ferro no centro da estancia e o recendo a verniz e augarrás no ambiente, sen esquecer a caixa de madeira con tabaco de liar. Descripción semellante á que fixo despois Fernández del Riego, que engadiu que no estudo de Vigo case tiña os mesmos mobles e obxectos. Algúnha vez saía a pasear cos sobriños, Xulio e Xosé Carlos, fora da cidade, e ao chegar a Boisaca, detíñase diante das tumbas dos amigos fusilados e pronunciaba os seus nomes. Tempo escuro, opresivo, que tiveron que vivir sen alzar a voz, mastigando e remoendo as palabras para pronunciar en as case murmurio, mas cumpría seguir. Como poetizou Pilar Pallarés, seguir, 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 e non prestar ouvido ao tempo negro, que alancaba calando linotipias, facendo naufragar buques vermellos. Foi tempo, así mesmo, de penurias económicas. Esta mascarilla está me martirizando. Ai, como non me dixestes antes? Foi tempo, así mesmo, de penurias económicas. O sostén económico da familia foi a súa irmá Maruxa, que tiña unha tenda na Rúa do Vilar número 4 de antigüidades, xoias e tabacaleira que alimentaba os habitantes do número 42 da Rúa do Vilar, que eran a nai, Carlos e Maruxa, e os sobriños de ambos, Xulio e Xosé Carlos, fillos do seu irmán Benito, que morreu o ano 40. Unha desgraza máis para Maside, home moi unido ao seu núcleo familiar. A hora de xantar, naquela casa tamén estaba outra irmá, Amelia, cos seus fillos, que ideolóxicamente estaban as antípodas de Maside. Na familia existe a crenza de que, se non foron buscar o pintor para pasealo, foi porque dous fillos de Amelia, falanxistas, sumáronse á columna galega sobre Asturias. Un morreu alá e o outro regresou cun tiro na fronte. Eran moi noviños, tiñan 15 e 16 anos. A perda do seu irmán Benito non foi a única naquela década, porque en maio do 48 morreu Socorro García Hermo, a nai, unha persoa fundamental na súa vida. Aunque en mi familia los lazos afectivos son sinceros y permanentes, no bastarán a poblar esta soledad que la falta de un amor como el suyo, tan asombrosamente rico en sensibilidad y ternura, ha dejado en mi espíritu. Só en 1945 pareceu sair por momentos do longo ostracismo en que estaba sumido. O 20 de outubro inaugurouse unha exposición no Casino de Vigo. Non estivo moitos días, clausurouse o 4 de novembro, mas nese espazo temporal saíron tres eloxiosas críticas de Ángel Sevillano, del Riego e un que asinou R.E.Tide, tal vez un pseudónimo. Tamén en novembro, Radio Vigo e o Concello Vigués organizaron unha exposición de debuxos infantís en cuxo xurado estivo o pintor. Nos primeiros anos do franquismo, a correspondencia cos amigos de Alenmar non chegaba polo correo ordinario, senón por outros conductos. Era escasa. A finais da década dos 40, comezou a regularizarse e foi máis frecuente.
A amizade con aqueles amigos era un bálsamo para aquel corazón magoado polas ausencias. No habéis sido reemplazados y la nostalgia de vuestra amistad y cuanto con vosotros se ha ido no es menor que la vuestra. Solo con un abrazo físico sabría expresar mi emoción por tu recuerdo, decía Yaseoane, a quien lle contaba en outra misiva posterior o illamento en que vivía e a falta dun auténtico interlocutor co que poder sair do seu soliloquio. Mas ide iniciou a década dos 50 con novos azos e saiu do seu marasmo e palabra súa, do marasmo en que se encontraba. Un sol tépedo comeza, bueno, aí tiña, pasei esta, non puxen esta, non tiña anotada a carta ao Seoane, digo, en que lle dicía, un sol tépedo comeza a nacer e a lumear o ambiente. A actividade daqueles anos finais, está aí esa idea, a actividade daqueles anos finais ficou reflectida nos xornais. En xaneiro do 50 participou nunha exposición colectiva na Sala Velázquez de Vigo. O 21 dese mesmo mes presidiu o do nos funerais por Castelao en Rianxo. Concorreu con 7 cadros á exposición de artistas galegos que se celebrou en agosto do 51 no Centro Galego de Buenos Aires. En novembro dese mesmo ano participou na organizada polo alumnado da licenciatura de Medicina na Casa da Parra. Publicou o seu ensaio tan gabado en torno á fotografía popular na revista Índice no 54, que vira a luz antes na colección Grial, e tamén gozou da conversa con xente nova que se achegaba a él. No 1953 tivo lugar a mostra individual na Sala de Turismo de Santiago, presentada en dous tempos, o 23 e o 31 de maio, con novos cadros. Aquela exposición tivo categoría de acontecemento en toda Galiza e fixo correr ríos de tinta. Rica, aí está con Otero Pedrallo e Cunqueiro, que deu unha, na sesión inaugural de unha conferencia extraordinaria, Cunqueiro. Ricardo García Suárez, Xoán Ledo, manifestou en expresivas frases que era unha pintura para facer nosa coméndoa cos ollos. E finalizaba o artigo con este aserto. Un pintor expón en Santiago. Dous puntos. Na Sala de Turismo está en exposición a pintura, con mayúsculas. O franquismo seguía acampando por todas partes e Maside confidenciaba con Seoane que o tempo era curto, o espazo reducido e o ambiente intelectual e cultural en que vivía era, cito, pobre, fragmentado, minimizado, a pesar de los brotes que surgen aquí ou allá. Naquelas confidencias expresaba a necesidade física que tiña de comunicación. Non existe diálogo ni posible comunicación, pois si se insinúa la menor discrepancia, se tropieza uno con algún tabú insospechado, oculto en silencios, dicía Yaseoane en 1957. Desiludido pola formulación estratégica do galeguismo, que potenciou a resistencia cultural en detrimento da resistencia política, as relacións de Maside con algúns compañeiros da tertulia no Café Español xa non era, nesta altura, de identificación. Como esclareceu Valentín Paz Andrade nunha longa entrevista en 1982, publicada en libro, posteriormente por Tucho Calvo, onde explicou Paz Andrade que, até a morte de Castelao, todo o mundo era unha soa persoa. Había compenetración e diálogo, mas unha vez morto houbo unha involución presidida, dixo Paz Andrade, por García Sabel, e un círculo pechado de persoas cortou todos os vínculos co exterior. No interior, as persoas con certa capacidade crítica foron excluídos. E cito textualmente, e non foi só comigo, pasoulle a Maside o mesmo. Todos os que tiñan certa capacidade crítica foron excluídos. Xosé Manuel Beiras, que coincide na análise con Paz Andrade, lembrou en A Nación Incesante un violento enfrontamento entre García Sabel e o pintor no citado café.
Enténdese por iso moi ben o sentido dunha das últimas cartas a dirixida a Isaac Díaz Pardo, que estaba na Arxentina naquela altura. Era o 5 de xaneiro de 1958 cando a escribiu, a 5 meses da súa morte. Lémbrome moito de ti por seres un dos pouquiños amigos verdadeiros de quen fun dando o nome a cada un dos dedos da man dereita, e coido que aínda me queda algún sin bautizar, todos preto no corazón, lonxe do espacio. O máis próximo eras ti, e tamén te fuches. Saudade e soidade, tamén estou, eu estou preso delas polos irmáns ausentes. Os 4 dedos da man eran os de Isaac Díaz Pardo, Antonio Baltar, Rafael Dieste e Luis Seoane. O 10 de xuño de 1958, o Machado da Morte derrubou Carlos Maside García, o mestre, en palabras de Borbó, de Seoane, de Álvarez Vázquez, Blázquez e outros moitos. Como homenaxe á súa recoñecida trayectoria, o Lar Galego de Caracas instituíra, un pouco antes, o Premio Carlos Maside para obras escritas en galego co obxectivo de instruir nenos e nenas na arte galega. A admiración que espertaba na xuventude manifestouse na homenaxe que lle renderon un grupo de mozos o 15 de abril de 1958, 2 meses antes da súa morte, nun restaurante compostelán onde aí abaixo podemos ver perfectamente de esquerda a dereita a García Bodaño, os irmáns Ventura Cores, Rodríguez Mourullo, Baldomero Cores, arriba está Xulio Maside e outras persoas. Maside tamén fora guiando pintores e algunha pintora nun labor silencioso e sempre recoñecido, comezando polo seu sobriño. Penetrei no complicado ámbito da arte dirixido sempre pola experta man do meu tío, dixo Xulio Maside nunha entrevista en La Noche no 63. A Maside debo non só a miña formación artística, senón tamén a cultural e social, dixo Ventura Cores. Tamén Auricho Pereira se iniciou no debuxo e na pintura no seu estudo, onde o mestre descubriu as súas boas cualidades e animouna a continuar. E Manuel Torres, o pintor vigués, declarouse o seu discípulo. Finalizo. Poucas veces houbo tanta unanimidade á hora de valorizar a perda dunha personalidade galega como no caso de Carlos Maside. O franquismo marxinalizouno e quixo borrar, mas a súa pegada foi e inapagável. No poema Como Pudemos, do libro póstumo Reticencias, preguntábase ao seu amigo Carballo Calero como puideron viver naquel tempo escuro cos ollos fixos da medusa á espreita, coa censura, a vixilancia, o desprezo, as condenas, a denuncia, e finaliza así con estes versos que deixo aquí. Como pudemos viver e máis vivemos. Gracias. Teño medo facer aí unha de vaqueiros. Vale. Ben, espero ahora non equivocarme. A quen teño, a quen hablado é a Carlos Bernárdez, que nos vai a facer un relatorio que é unha iconografía femenina para a nova pintura galega, A muller sentada, de Carlos Maside. Carlos Bernárdez é licenciado en Xeografía e Historia na sección de Historia da Arte, ensaísta de temas artísticos e literarios e comisario de exposicións e colaborador habitual de xornais e revistas. Entre os seus libros destacan
bestiario en pedra, animais fantásticos na arte medieval galega, en colaboración con José Ramón Mariño Ferro, no ano 2004, breve historia da arte galega, 2005, Maruja Mayo, a pintura da nova muller, 2010, do idilio a diáspora, modernidade e compromiso na pintura galega de Castalao e Seoane, 2011, un pintor que sabía o que facía, achegas a obra pictórica de Luis Seoane, 2016, Identidade e Universalidade, Lecturas de Pintura Galega, 2018, Fronte a Arte, a Arte Galega no Contexto Europeo dos anos 30, 2020, e tamén ten libros no ámbito de estudios literarios e unha sinfín de traballos sobre, en colaboración de catálogos e comisariados que cubren desde a pintura histórica a arte contemporánea e todo un amplio abano de traballos en este sentido. Deixo lle xa con Carlos Bernardo. Moitas gracias. Bueno, primeramente agradecer o convite á sección de creación e artes visuais contemporáneas do Consello da Cultura Galega e tamén citar aquí o agradecemento a María Esther Rodríguez Losada e a Xulio Maside pola súa amizade e pola súa colaboración sempre e por compartirmos moitos momentos ligados á figura de Carlos Maside, ¿no? E ao coñecemento dela. Para min, en algunha ocasión, de María, que me serviu para coñecer aspectos da personalidade intelectual, non só pictórica, de Carlos Maside, moi moi interesantes e moi intensos. Ben, vou falar o título é unha iconografía feminina para a nova pintura galega. Vou utilizar este cadro ben coñecido que está aquí en Santiago, no legado de Carlos Maside, da muller sentada en 1930 como fío conductor do desenvolvemento deste relatorio. E vou falar da muller sentada e da iconografía feminina, que é moi importante na arte galega neste momento, e en xeral na arte internacional dos anos 20 e 30, desde a perspectiva do tratamento de determinados temas que teñen, que son reformulados a partir da representación da muller, en arte de moi distinto signo, de arte mesmo de moi distinto signo desde o punto de vista ideolóxico. É dicir, a muller sentada, polo tanto, no contexto galego e no contexto internacional. É o que me interesa. Nos anos que Maside realiza esta obra, que non só unha obra emblemática, senón que de alguma maneira pode entenderse case como unha especie de manifesto da pintura galega deste momento, da nova pintura galega, esta obra que temos aquí, estamos no contexto europeo no que se domina o retorno á orde figurativo dos anos 20, que se produce despois das grandes eclosión das vanguardas da primeira década e segunda do século XX, é dicir, do futurismo, cubismo, etc., todo este tipo de momentos dos expresionismos máis radicais, e mesmo dos inicios de extracción. E nos anos 20 hai un fenómeno interesantísimo desa perspectiva do que é a maneira da representación da iconografía nas artes plásticas desde o que se ven denominando figuración de entreguerras ou realismos de entreguerras. É dicir, onde creo que é comprensible e ten sentido a obra de Carlos Maside e, sobre todo, e en xeral, a obra do movimento renovador da arte galega, que lonxo de calquera aspecto retardatario, é un movimento totalmente sincrónico con desenvolvemento da arte europea desta altura e tamén da arte americana. Vou por algún exemplo norteamericano, son menos coñecidos, pero moi interesantes para ver esta iconografía femenina concretamente. É dicir, neste contexto, a representación da muller vinculada a aspectos que hoxe, desde a perspectiva de xénero, serían daría en pé a todo a un tratamento moi interesante de discusión e tamén de cuestionamento deste tipo de utilización da representación feminina, daría lugar, porque hai lecturas, obviamente, que se poden facer desde unha perspectiva de colonial ou desde unha perspectiva de xénero, non? Moi interesantes deste tipo de obra, non me vou meter niso, pero sí, vou, de pasada, vou facer alusión a esa cuestión.
A representación feminina, decía, da muller, vinculada á alegoría da terra, que procede da noite dos tempos, é dicir, é un tipo de maneira de representar o feminino, reaparece con moita forza neste momento, na producción artística europea e tamén americana. Vou por un par de exemplos norteamericanos para saber xa de pintores do New Deal. Este é un pintor norteamericano e unha obra de Alexander Hogg, é unha obra que se titula Erosión número 2, A nai terra espida, que é do ano 36, é posterior a Muller sentada, pero que me resulta interesante para ver como esa utilización da muller como nai e como terra non é algo que non está só no discurso de Cabanillas, de Galicia nai e señora, sempre, que está, sino que está tamén no contexto xeral, nos debates mesmo plásticos deste momento. Este cadro está en un museo do Medio Oeste, en Oklahoma, e outro de un pintor ainda máis coñecido, Grant Wood, o do gótico americano, coñecido pintor, esta obra, por exemplo, que tamén alude a terra con esas formas que esta titúlase pouco antes do día morrer, que ten tamén que ver con esa manía de tratar a terra con formas que remiten, e aí nos pode ver o eco da nosa estética do granito, ¿no? É dicir, de todo ese mundo que tantas veces repetimos na historiografía galega, pero ás veces non sempre entendible no contexto en que os artistas galegos fixeron ese tipo de desenvolvemento e que hoxe está ao alcance de calquera poder acceder ás fontes, Carlos Maside, pero non só Carlos Maside, é dicir, as fontes dos textos de Álvaro Cunqueiro, das conferencias, ou os textos de a correspondencia ou as obras de Manuel Colmeiro, por exemplo, ou outros artistas deste momento, en que aparece con claridade un contexto europeo, senón universal, para ese tipo de arte, para esa estética. É dicir, polo tanto, esta utilización do feminino vinculado á terra, e a terra nai, é algo que está moi presente en arte deste momento. En Europa asistimos a fenómenos que teñen que ver con isto en dous sentidos, e interésame moito estes dous sentidos porque nun será entendible a obra de Maside e noutro, evidentemente, estaría contraposto. Nun sentido, que está aquí, esta obra, en Europa, nos contextos dictatoriais, hai que lembrar que nos anos de entreguerras son as do ascenso do fascismo, que tanto criticou Carlos Maside tratou na súa obra plástica en prensa, en Nova España ou en Pueblo Gallego, que estudiou María Esther, este contexto que el trata de manía moi crítica, a utilización da figura feminina tamén pode ser nun sentido moi, moi distinto. Este é un cadro fascista, de Mario Sironi, titulase A familia do pastor. É dicir, na Italia de Mussoliniana, este é o cadro do ano 29, só un ano anterior a Muller sentada. Este cadro de Mario Sironi, que por certo é un extraordinario pintor, interesantísimo, tivo ese momento do fascismo, pero ao mesmo tempo é un pintor que é tan bo que a tensión da época e tamén a tensión co fascismo está na obra del de maneira extraordinaria, e hai ecos del, da obra del na pintura galega, sobre todo en Arturo Souto, penso, hai ecos da obra destes artistas. Repito, Mario Sironi exemplifica como os valores eternos do clasicismo e das tradicións nacionais son procurados nesa restauración destes elementos desa perspectiva desa volta a orde. Aí a volta a orde ten un sentido, obviamente, que marca unha representación conservadora a hora de tratar este tipo de temas. Polo tanto, en ambientes como que representa esta pintura, a renovación desta representación está ao servizo dunha utilización de temas simbólicos, aí a familia tradicional, non? É dicir, vinculada a representacións clasicistas, e confirma o que se quere a mensaxe, que é, obviamente, o papel da sociedade e da educación nun réxime totalitario. O que é a mensaxe que se quere emitir é dese tipo. Pero existe o contrario con este tipo de utilización do feminino. Este é un exemplo do contrario, e este outro vai ser outro exemplo do contrario. Segundo
son os dous moi coñecidos. O primeiro é de Tarsila do Amaral, unha persoa brasileira ben coñecida agora e moi en alza a súa imaxe e a súa proxección mesmo económica no mercado da obra dela. Tarsila do Amaral, que estudou en París nos anos 20, que estudou no ambiente da volta orde post-cubista de París dos anos 20, cando volve ao Brasil, utiliza esa linguaxe para crear unha iconografía nacional desde a perspectiva vanguardista. E utiliza esta negra, a negra titula seu cadro, nese sentido de unha utilización con carácter claramente progresista. Oxe, é do ano 23 o cadro. Oxe, mesmo se pode facer hai lecturas de carácter claramente poscolonial con este tipo de obras, ¿no? É dicir, esta obra estivo en Santiago, por certo, hai algúns anos, nunha exposición de Tarsila do Amaral, na antiga Caixa Galicia, ¿no? Aí recordo estivo ali. É do ano 23. E na España republicana, insisto, na España, aínda que artista de galega, é un artista de Maruja Mallo, unha artista do contexto español, non do contexto do renovador da arte galega, sino do contexto español, desde Madrid emite a súa linguaxe e a súa proxección Maruja Mallo, esta sorpresa do trigo, que ela sempre asociou a unha lecturas de carácter de clase moi marcadas, evidencia esa iconografía feminina en positivo, igual que a de a negra, igual que a de Carlos Maside. É dicir, volveremos logo agora a ela para estudala, pero hai que polas en relación. Nun sentido totalmente distinto. É dicir, estes contrastes entre isto e isto, estes contrastes, son os que justifican as palabras de Walter Benjamin nesta altura, cando escribe no famoso ensaio de a obra de arte na era da súa reproductividade técnica, no ano 35, me parece que é o texto de Walter Benjamin. Benjamin ten un texto extraordinario no que fala disto. Benjamin di, a humanidade que outrora, con Homero, era un obxeto de contemplación para os deuses no Olimpo, e agora obxeto de autocontemplación. Autoalienación atinxiu un grao tal que lle permite asistir á súa propia destrucción como un prazer estético de primeiro plano. Isto é o que pasa coa estética da política practicada polo fascismo. Di, o comunismo respóndelle coa politización da arte. É dicir, fronte a estetización da política do fascismo, temos o discurso da politización da arte. E aí estaría tamén a obra de Carlos Maside, obviamente, dos 30, sobre todo, a final dos 20, a final dos 20, por exemplo, penso en todo o traballo de Nueva España, por exemplo. Benjamin, polo tanto, creo que nos dá unha chave perfecta para entender en que contexto ideolóxico e tamén en que contexto cultural hai que situar a obra de Carlos Maside. É dicir, a este ambiente responde, polo tanto, os pintores do Movimento dos Novos Galegos, e, en primeiro lugar, en Carlos Maside, como pai de todos, como principio, digamos, do movimento. Polo tanto, creo que é comprensible que é moi interesante comparar, por exemplo, os traballos e lecturas deste movimento conformador con outros contextos desta época, do que se denominan algún estudioso, unha estudiosa norteamericana, Jordana Mendelsohn, chama, fala de contextos diverxentes da modernidade. A mí me parece unha idea magnífica, porque efectivamente o noso contexto é un exemplo perfecto de contexto diverxente da modernidade, que non se asusta aos esquemas que no seu momento se crearon por parte do MoMA e por parte das correntes de carácter formalista, ¿no?, na historiografía moderna do século XX, a hora de entender a arte do século XX. Por lo tanto, creo que ese sentido de contexto diverxente da modernidade, que do que fala esta historiadora de arte norteamericana, Jordana Mendelsohn, por certo, nun traballo publicado no Reina Sofía, que agora está, onde El País decía que descubrían
que había un arte nos anos 20-30 política, decía, onte presentaba como un descubrimento, unha absurda, auténtica barbaridade, é dicir, descubriron a pólvora, vamos, agora, porque hai unha exposición que compara o contexto mexicano, agora que inauguraron onte, o contexto mexicano co contexto alemán, é dicir, o contexto alemán tan, ao que foi tan receptivo, por exemplo, Carlos Maside, non? No seu momento. Polo tanto, aí creo que onde se entende perfectamente de onde procede a arte galega. Do momento renovador e, en particular, o de Carlos Messier. Vou saltar un pouco porque non teño moito tempo. Logo, espero poder pôr na página, me indicaron que se podía colocar o ensaio completo do texto que elaborei para poder lelo a quen lle interese. Arte de Maside deste momento, polo tanto, a conformación dunha estética propia parte desta idea, e parte dunha idea que ten que ver, obviamente, con Galicia, non? Con esa idea de que se utilizan referentes do pasado neses contextos diversientes do que falaba antes para crear unha nova arte, obviamente desde unha perspectiva anticlásica, é dicir, que cuestiona de alguna maneira o que é a linguaxe do clasicismo, pero que ao mesmo tempo se inspira en elementos da tradición popular, fundamentalmente. Nese sentido, unha frase de Rafael Dieste, que eu creo que é unha figura fundamental tamén para entender a recepción das artes plásticas en Galicia antes da Guerra Civil, que porque ele escribiu algúns dos textos máis interesantes da arte galega nesa altura da súa xeración, Dieste falaba de que a actitud dos pintores da súa xeración, e particular Maside, claro, decía que para eles o auténtico da temática galega non residía na representación dun boi, decía, ou dun meniño labrego, como en Sotomayor, que comentaba antes Aurora, por exemplo, criticado por Xoane, non? En ese sentido. É dicir, senón, decía él, na percepción fonda, en velos por primeira vez, ver eses obxectos, eses modelos, esas representacións, velos por primeira vez. É dicir, con unha ollada limpa, con unha nova ollada, con unha nova maneira de situarse no popular. Obviamente, creo que a eso corresponden este tipo de obras, a ver a tradición popular vista por primeira vez, vista con outros ollos, en obras como esta de Maside, que tiveron tanto esta tenda, por exemplo, ¿no? Dese momento en que crea pues, un discurso desde unha modernidade que ten moito que ver con o que estaban facendo tamén noutros lugares, mesmo que se fixera na década anterior noutros sitios, ¿no? Penso, por exemplo, no mundo ruso, claramente, no mundo do neoprimitivismo ruso de Natalia Goncharova, por exemplo, neste tipo de estética, que ten moito que ver con ese momento. Aquí hai outra versión, este tipo de obras, ¿no? Ben, pero estas obras de Maside, como A muller sentada, están tamén, obviamente, ligadas a esa tradición medieval e popular. Ese medieval que decía Luis Xoane, e creo que se aplica moi ben a un texto desta época, de antes da Guerra Civil, que se falo de memoria, que se aplica moi ben a obra de Carlos Maside, cando falaba de Xoane contemplaba o tímpano de San Fil de Solovio, que o tímpano gótico, e ele decía que paseando como especie de flaner por a cidade de Compostela, de mozo, vía e de repente contemplaba o tímpano románico, máis ben gótico, de San Fidio Solovio, e decía que lle interesaba porque era tosco, non como pórtico da gloria extraordinario, non? Por esa imperfección, decía, non? Por ese algo popular que tiña, que o levaba, e ele le marcaba unha liña espiral, non? Estaba comendo uns caramuxos que comprara na praza, non? E a espiral dos caramuxos levaba a prehistoria. E a contemplación do tímpano levaba a reflexión sobre o que era a estética galega dese momento. É dicir, aí enténdese moi ben a perspectiva na que está ahora de Maside e a que están os novos. É dicir, nesa reformulación dese legado. Ben, a muller sentada, neste sentido, bueno, aquí puxen algún exemplo para que se vexa, esta unha obra de Natalia Goncharova, se non me equivoco, para que se vexa a afinidade profunda, non? Que ten. Esta unha obra de Natalia Goncharova, no, podía ser de,
pues de Manuel Torres, pero de Natalia Donxarau. Es decir, por si alguien puede despistarse ahora de ver esto de Arión, de la parella de Natalia Donxarau, con esa visión de popular que ten moito que ver con ese esquematismo de cartel. Esto está relacionado con os grabados populares rusos, pero aquí Maside faino, por exemplo, cos grabados de cego, moi parecido tamén, por exemplo, os carteles de cego. Onte non, esta semana vin en Vigo, nun anticuario, unha obra de Maside sobre papel con un cantar de cego de unha especie de crime sexual detrás, que coñecía de vela hai moitos anos e que a volvín ver, está por aí no mercado, chamoume moita atención, e unha obra do ano 28 que ten este tipo de temas. Ben, as afinidades con outros artistas de todo o mundo, americanos e europeos, quería traerlas un pouco aquí ao fío, rápidamente. Isto é de Spilimbergo, de un pintor argentino destes anos, un pintor moi interesante que foi moi amigo logo de Colmeiro, estivo no grupo muralista con Colmeiro nos anos 50, pero esta obra é de entreguerras anterior. Spilimbergo, que era descendente de italianos, ten moito contacto coa arte aí, tamén italiana de entreguerras. Isto é alemán, Isto é de Schrimt, de un pintor da nova objetividade de alemán, que tamén ten ese aire, aunque ten Maside, por exemplo, ¿no? Para que se vexa un pouco, estamos na mesma época. E en Galicia, brevemente, como se trata este tema? Ben, isto é de Eiroa. Esta é a que está, se non me equivoco, debe seguir estando aí, porque é tan hermético, está no que era do Seminario de Estudos Galegos, e segue, non sei como decilo, legalmente, en mans do Estado Español, despois da Guerra Civil, que roubaron todo, e aí quedou no Instituto Padre Sarmiento. Esta obra era esta muller de Eiroa, é moi distinta, e da que pode parecer que hai afinidades, moi distinta de Maside. Esta muller de Eiroa é algo anterior á muller sentada de Maside, dous anos, así, esta en concreto, e ten un aire con esa estética rugosa, non? Ten un aire que recorda a unha referencia clara para eles, que é Mayol, o escultor catalano-francés, que é este. Claramente, non é a muller sentada de Maside. A miña idea é que entre esta obra de Eiroa e esta obra de Eiroa está a muller sentada de Maside, no medio. Esta está no Museo de Vigo, de Castrelos, que é do mesmo ano, pero eu creo que a influencia da muller sentada de Maside é a intermedia que modifica aí a obra de Eiroa. Esta, e que se entendería moi ben, pero que se ve como ese motivo da representación nacional da nai, non, ou da, neste caso, da muller, non, popular, está aí moi presente en todos eles. Ben, aí esta é a mesma, con anterioridade desenvolver este tema feminino na arte galega a Sorei, é moi coñecido, non vou insistir moito, é anterior á obra de Maside, é distinto, e ten unha modernidade distinta na escultora, é moderno, pero é de outra maneira moderno, É dicir, sería outro tema que no que non vou entrar con detalle o que o, digamos que a innovación da obra de Sorei, pero obviamente este tipo de obra da Sorei, e logo obviamente ten moito que ver co Castelao, que aquí sí, con esas formas envolventes xa está máis próximo a estética do granito, ¿no? Como se ve aí moi ben. Ben, isto non é tan raro como se pode ver no contexto en que estamos. Isto é de Picasso, do Picasso dos 20. É dicir, esa manía de representar o feminino está moi presente na arte deste momento. Estas son obras dos anos 20 de Picasso. As tres mulleres na fonte. Hai outra, as mulleres correndo, que esta, que é moi coñecida tamén, ¿no? Está no Museo Picasso de París. A outra está en Nova York, no MoMA. E esta está no Museo Picasso de París. Son obras dos 20 de Picasso. Para que se entenda un pouco en que contexto vemos ese tipo de representación. É dicir, non só no contexto desde o punto de vista ideolóxico, pero tamén desde o punto de vista formal. É dicir, de tratamentos formais que teñen que ver con coa obra de esa altura. Ben, aquí puxen, trouxen
varias obras galegas deste momento que teñen que ver unhas con outras. E no medio está a muller sentada de Maside, como se ve. Ao lado están dúas obras de Colmeiro, máis ou menos da mesma época, que recollen este tipo de representación. Aquí están dúas obras, unha de Colmeiro e outra de Laxeiro, desa época tamén, dos anos 30. É dicir, como o feminino, esa representación da muller ten un significado moi especial. Obviamente, para acabar xa, que sentido ten? É dicir, a muller sentada de Maside, que temos aquí no medio, a muller sentada de Maside, volvemos a verla para verlo con detalle mellor, para que si hai, non nos perdamos algún matiz. A muller sentada de Maside posúe claramente, e que quero resumir, un sentido ideolóxico. É dicir, o corpo que vemos aquí é un corpo voluminoso, rudo, deliberadamente, que se afasta do canon clasicista, pero que curiosamente nos ofrece unha muller real. Unha muller real nun sentido de que as formas podemos definirlas como esgrevias, como volumétricas, son case como unha especie de manifesto. Podense fixar, por exemplo, no oller desa muller, non? Que se afasta totalmente do discurso tópico dominante nesa época, que tiña que ver co eterno feminino ou coa muller como que posa simplemente. Aí vemos pues, un ollar directo, non? Decidido, digno, dunha dignidade que ten que ver con esa politización de estética que decía de Benjamin. É dicir, con esa maneira de entender que presenta a muller como protagonista, fora de calquera tópico dominante. Polo tanto, a muller sentada de Maside, e aí será a representación feminina na súa obra, posúe ese sentido ideolóxico que decía, que dota a figura feminina dunha dignidade humana como muller, e como labrega neste caso tamén, ten moito que ver con esa rotundidade formal. A linguaxe o formal aí é moi expresivo, porque é o que se quere comunicar. Por medio desa rotundidade comunícase eso. É unha traballadora, en sentido de clase. É unha labradora, non? Está en primeiro plano. Enche todo o campo visual. Con uns brazos e unhas pernas colosais, como se ve aí, non? Tamén en Tarsila do Amaral, curiosamente. A obra de Tarsila do Amaral tamén utiliza tamén ese tipo de forma, non? Eses brazos e pernas colosais. Que fai explícita, obviamente, a forza de traballo. O peso na composición, polo tanto, está nesa figura robusta que parece que xorde da terra, como parte da terra. Parte do, é dicir, entre as sombras, parece que xorde da terra realmente, non? Mesmo nas tonalidades, non? O único que vemos aí que a figura da protagonista é o cadro, e parece que o que ao pintor lle interesa é ese bloque ligado á terra, non? As deformacións que vemos aquí, nos brazos e nas pernas, as deformacións, as desproporcións de mans e pernas crean, obviamente, tensións, non? En termos de composición, se o analizamos como cadro, non? Crean tensións. E tamén en termos de composición e de proporcionalidade, obviamente, non? E serven para que brazos e pernas ocupen todo o espazo. Como, eso xa está moi estudado, moi repetido, como nun tímpano románico, non? Como en outros cadros del, xa tense repetido en moitas ocasións. Non vou decir nada novo. E é obviamente verdade, non? Os pés e as mans, que son obviamente moi grandes, e as deformacións non teñen nada de caricatura, para nada, non? Non están ao servizo de humor, ni nada, están ao servizo de algo moi distinto, da construcción dun arquetipo social positivo, un arquetipo de clase. E os signos índices serían os trazos físicos, a roupa, o pano, e conformando unha figura que, se usamos a terminoloxía
típica do nacionalismo galego daquela época sería unha figura racial, non? Unha afirmación racial, no sentido que se usaba na época, nada que ver con racismo ni nada de eso, non? No sentido de identitaria. Ben? Mas que tamén é unha afirmación de carácter social, de clase. Neste sentido, a figura que escolle, e vou ao principio do relatorio cando falaba da alegoría da Terra Nai, non? É dicir, serve para alegorizar o traballo e o país, neste caso. Alegoriza o traballo e o país. Neste sentido, a figura femenina que escolle ten... utiliza, se falásemos de maneira case sintáctica, non? Se nos pusemos a facer un análise case lingüística do que vemos aí visualmente, o que vemos é que os pés e as mans son hipérboles, non? E que a manifesta deformidade que adquiren, pois, de alguna maneira, adquiren certa autonomía, non? En certo sentido, son como metonimias. En concreto, sinécdotes. De que? Mans e pés que valen por toda unha clase social, que é a labrega, e por todo un país, que é Galicia. Claramente. Claro que, e xa creo que a estas alturas está moi claro, e todo o mundo coñece, porque coñece ben a tradición literaria galega e plástica, que a muller labrega como símbolo do país estaba, obviamente. Estaba aí, estaba en Asorei, estaba en Rosalía con anterioridade, non? Na literatura. Pero, obviamente, estaba no auxe da cultura nacionalista dos anos 20, obviamente, non? Pero, claro, o que nos ofrece aquí é algo distinto, Maside. Ofrecenos algo distinto a, poño, por exemplo, o que vimos antes da Sorei, ou, sí, claramente, o da Sorei, por exemplo, non? Por un exemplo, ou mesmo de Iroa. Claramente. Entón, creo que nese sentido a representación e este ollar, non? Absolutamente pleno, ligado a un discurso identitario, pero tamén un discurso de clase, calou claramente e estaba no discurso de todos eles. Vou por para acabar, simplemente, non quero estenderme moito máis, por como outros artistas galegos dese momento utilizan os mesmos recursos. Aquí, en estes dous cadros, Colmeiro utilizaos, claramente. Son da mesma época, perfectamente, a muller ten ese sentido. Aquí o vemos en Colmeiro, por exemplo, ¿no? Este é un cadro ano 28 de Colmeiro, e esa identificación da roupa coa terra é moi clara tamén. É dicir, está esa manía de representar ten que ver con esta... A representación da muller vinculada á terra e da muller vinculada á clase, non? É dicir, e a representación simbólica do país, obviamente. E nas maternidades iso é moi, moi claro tamén. Ben, para concluir, non quero estenderme moito máis, pero repito, se alguén ten interese, pode logo, nos próximos días podemos acceder ao texto completo. A representación feminina, en conclusión, na obra de Carlos Maside está ligada a un contexto epocal europeo e americano, a unha maneira de entender a arte que ten que ver con un compromiso ético e estético moi claramente tamén, é dicir, non só ético, senón estético desde a perspectiva renovadora. Sería o tema, se fixésemos unha lectura puramente formalista, eu quería facer aquí unha lectura máis iconográfica exclusivamente, é dicir, é que ten un sentido no contexto internacional e ao mesmo tempo ten todo sentido esa perspectiva da construcción dunha estética que é un pouco o tema, deste ciclo de conferencias, non? De revisar a nosa arte, é dicir, de como autores, e está moi ben que se xa Carlos Maside o primeiro neste ciclo, non? Como autores como Carlos Maside en particular, e logo acompañado por algúns autores un pouco máis novos que a él, e renovaron un discurso desde a perspectiva formal, pero é un discurso que tiña un sentido ideolóxico moi marcado, moi acusado, e que non se pode distinguir un aspecto do outro. Os dous aspectos son centrais para entender
o momento da arte galega dos anos 30 e o que é a construcción dun discurso propio do movimento renovador da arte galega. Moitas gracias. Ben, vamos co último dos relatorios, que en este caso lle corresponde a Xosé Ramón Fandiño, que nos vai falar sobre o museo e a plataforma Carlos Maside, dos vieiros e dos seus froitos. Como un inciso, unha vez que remate a intervención de Xosé Ramón Fandiño, si temos tempo, abriremos unha pequena mesa redonda onde estarán os tres relatores e vostedes podrán intervir e facer alguna pregunta que crean de interés. Digo si temos tempo porque aquí no Consello da Cultura Galega sempre temos un problema co tempo, porque como somos dependientes e cohabitamos no edificio co Concello de Santiago, pois as portas de abaixo pechanas a partir das 8, co cual as 8 temos que deixar o espazo. Ben, Xosé Ramón Fandiño é licenciado en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago de Compostela, foi director da Gran Enciclopedia Galega, como ensaísta ten numerosos traballos. Algúns deles, Castelao, propagandista da República en Norteamérica, no 2000, Juan López Suárez ou Xan Forcado, Xome Ciencia e Impulsor das Mellores Culturais en Galicia, 2003, edición e recuperación da novela La Marquesa de Camba, de Antonio Neira, e publica tamén achegamentos biográficos a Antonio Baltar Domínguez, Castelao, Carlos Maside, Neira Vilas, Leopoldo Novoa, entre outros. É tamén traductor ao galego de libros de historia da arte principalmente. Foi comisario de exposicións como a de Xenaro Martínez Castro, o Pedro Prelo de Luis Xován, editor e artista gráfico, o Corazón do Barro, con Galicia sempre no horizonte, Camilo Díaz Baliño e Isaac Díaz Pardo en Compostela, ou a Compostela de Antonio Fraguas. Xosé Ramón Fandiño tamén recibe premios e é distinguido co Premio Xornalista do 5º Centenario da Universidade de Santiago, é membro do Padroado do Museo do Pobo Galego e presidente da Fundación do Pedrón de Ouro. Deixolle xa ca a súa intervención. Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. O meu agradecemento ao Consello da Cultura Galega e á Academia de Belas Artes e a miña felicitación a Aurora e a Bernardes. Eu vou a falar un momentiño do que foi e do que significou o Museo Carlos Maside e da traxectoria da plataforma Carlos Maside. Desde o momento mesmo da súa fundación, o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside tivo a virtude de estar asociado ao Laboratorio de Formas, ente teórico e viveiro de ideas creado en 1963 ao asinarse un convenio de colaboración entre Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane para recuperar a memoria histórica de Galicia.
Os primeiros chanzos que abordou o Laboratorio de Formas foron a Fundación de Edicións do Castro para promover e espallar o estudo da historia contemporánea de Galicia, a creación do Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside e a reconstrucción de Sargadelos, unha empresa que non nacía únicamente como fábrica de cerámica, senón máis ben como un movemento cultural, social e ideolóxico. Poucos días despois da inauguración da planta circular de Sargadelos, o Laboratorio de Formas suscribiu un compromiso de participación con Cerámicas do Castro para poder plasmar outro dos seus proxectos. O 18 de maio de 1970, cunha conferencia de Rafael Dieste, inaugurouse o Museo Carlos Maside nunhas dependencias cedidas pola fábrica Cerámicas do Castro. Necesitábase unha institución que recollese a obra e a documentación do Movimento Renovador da Arte Galega. E esa institución ia ser un museo co nome de Carlos Maside, e non só porque no museo que nacía se ían guardar importantes obras de Maside, senón tamén porque este nome marcaba unha época e un compromiso, e porque os fundadores sentían un gran respecto polas ideas de Carlos Maside e a arte e a función que esta tiña que cumprir. Para conseguir un museo vivo no que se desenvolvesen diversas actividades, ademais de coleccionarse e conservar obras do pasado, Seoane propuxo un esquema organizativo que dividía as actividades do museo entre as súas funcións estáticas e as funcións dinámicas, permeables entre elas. As funcións estáticas comprenderían as salas de exposicións permanentes, arquivos e a biblioteca especializada en arte galega. E as funcións dinámicas incluirían exposicións non permanentes de artistas galegos e universais, a proxección de películas de arte, ciclos de conferencias e a creación dunha barraca itinerante que expuxese obras de arte pola vila. Algo así como a barraca que García Lorca trouxo a Santiago en 1932 ou a barraca Resol que Arturo Cuadrado instalou no verán de 1933 no campo da Feira de Santa Susana de Santiago, que contiña obras de Maside, Colmeiro, Seoane e Eiroa. En outubro de 1978, o museo e todos os seus fondos trasladáronse a uns locais cedidos polo Laboratorio de Industria e Comunicación. Este de aquí, que ahora queda tapado polo novo museo de que falaremos a continuación. E este laboratorio de comunicación, ademais de acoller o Museo Carlos Maside, tamén albergaba Edicións do Castro, unha galería Sargadelos, talleres de seño, unha escola de cerámica, un obradoiro de serigrafía e o Laboratorio Xeolóxico de Laxe da Fundación Parga Pondal. Finalmente, en 1982, o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside estableceuse definitivamente no edificio de módulos hexagonais proxectado por Fernández Albalar, autor tamén da planta circular de Sargadelos. Erixida fronte á entrada do museo está a monumental escultura fonte en homenaxe a Castelao, obra do ceremista Francisco Pérez Porto, a partir dunha idea de Isaac. O museo formúlase como unha estrutura central de base hexagonal
e 16 pequenos hexágonos. O edificio ten 3 andares. O de abaixo, este que estamos vendo, é o de arriba. Con unha superficie de 2100 metros cuadrados aos que se accede a través dunhas escaleiras en forma de caracol e unha lumieira que proporciona luz cenital e todo proxectado por Díaz Pardo. Na planta baixa dispóñense as pezas de Castelao e do Movemento Renovador. Na planta intermedia, autores e movementos desde a Guerra Civil e unha última sala, na última planta, dedicado ao debuxo humorístico. Dentro deste conxunto distínguense algúns espazos diferenciados como o auditorio, inaugurado en 1982 e situado na planta baixa, co seu fermoso escenario no que xa lle rendeu homenaxe ao construtivismo ruso que tanto admiraba. Actualmente, o museo recolle unhas 2100 obras pictóricas, ademais de arquivo e biblioteca, e ata hai pouco estaba rexido por un padroado integrado por 18 membros nomeados pola área de arte e comunicación do novo Seminario de Estudos Galegos. Inicialmente, os fondos pictóricos do Museo Carlos Maside nutríronse de doazós, das que as máis importantes foron as dos membros fundadores do Laboratorio de Formas. Luis Seoane doou unha importante porcentaxe de obras e Díaz Pardo, aparte das súas contribucións, convenceu da súa participación a moitos coleccionistas privados de Galicia, Rafael Dieste, Martínez Barbeito, García Sabel, Felipe Fernández Armesto, Paz Andrade, Álvaro Gil, Celso Emilio Ferreiro, Arturo Cuadrado, Eugenio Granel, Ramón Martínez López, Sebastián Martínez Ro, Risco, Neira Vilas, etc. A lealdade de Carlos Maside con Antonio Baltar, Rafael Dieste e Luis Seoane era tanta que xunto a Xoán Ledo, Borobó, Xosé Carlos Maside e Laureano Santiso Girón foron designados por él no testamento para vixiar o destino da súa obra. Antonio Baltar, que era o presidente da Comisión de Testamentarios, ocupouse de conseguir que moita obra de Maside, diseminada por Bos Aires, retornase a Galicia e incorporala ao proxecto do Laboratorio de Formas. E son de reseñar as doazóns ou depósitos outorgados, sobre todo polos seus herdeiros, a familia Maside Medina, que depositou unha parte importante de pezas. Carlos Maside, do que se contabilizan máis de 100 obras no museo que leva o seu nome, é o artista mellor representado de toda a colección. Óleos, acuarelas, guaches, grabados, debuxos, cartéis, etc. Algúnas das obras de Maside no seu museo, no Museo Carlos Maside, son esta tenda, un óleo do ano 1935, un autorretrato, un óleo de 1950, muiñeira, un óleo de 1953 que fica a medio camiño entre o decorativismo e unha xeometrización de luces e formas en procura do efecto dinámico. Dúas figuras enlazadas que tenden a virar sobre si mesmas buscando nese movimento un ritmo musical. Costureira, Watch de 1954, no que as cores son transparentes e os efectos de luz lixeiros e pasaxeiros. Seguindo a estructura do edificio de Albalat,
A exhibición artística inicia o percorrido desde o baixo, coas obras de Castelao e dos renovadores galegos. De Castelao, no museo, figura esta acuarela titulada Galicia dorme, ou este cartel que anuncia as festas de Santiago, as festas do apóstol de Santiago de 1912. E hai unha aportación tan singular no museo como as máscaras de Os vellos non deben de enamorarse, obra de teatro escrita por Castelao, estreada en Bros Aires o 14 de agosto de 1941. Esta é unha foto de Castelao pintando as caretas que logo se utilizaron na estrea, na representación dos vellos. Xunto a Carlos Maside, Arturo Souto, Manuel Torres, Laxeiro e Manuel Colmeiro son as bases e o fundamento da pintura contemporánea galega. Como representantes do movemento renovador, ímonos deter un momento nalgúna das súas obras. No Museo Carlos Maside, este lenzo de Arturo Souto titulado Maternidade. Os óleos choqueiros e a romería de Manuel Torres. De Laxeiro, o entroido e unha nena. E óleo as panadeiras de Manuel Colmeiro. Un dos legados capitais que forman a colección do Museo Carlos Maside é o de Luis Seoane, composto por 144 pezas, múltiples dibuxos, deseños, gravados e numerosos óleos, algúns tan memorables como Campesiño a cabalo, óleo de 1958. Mulleres mirando a ría, óleo de 1963, e o meco, óleo de 1973. E recordemos tamén o óleo de Eugenio Granel titulado Lembrando a Rafael Dieste. Actualmente, o Museo Carlos Maside está pechado. A humidade e a falta de coidados provocou danos no edificio de Albalat e no legado artístico, en moitos casos irreversible. Nestas circunstancias, o museo non pode abrir, e a Xunta de Galicia, coñecedora da súa relevancia, en 2018 acordou proceder á incoación de declaración de ben de interese cultural do Museo Carlos Maside. A falta de autonomía, pero sobre todo de falta de autonomía económico do museo respecto da empresa de cerámicas do Castro, complica as solucións. E as conversacións coa Xunta, que tampouco avanzan, malia asegurar que xa se completou unha actualización do inventario, tampouco prospera. Ademais da obra de Carlos Maside no Museo homónimo, é moi importante o chamado Legado Carlos Maside. 21 cadros seleccionados polo propio pintor co de desexo de que se mantivesen unidos. No documento en que constan as disposicións testamentarias de Carlos Maside, asinado en 1959 por Luis Seoane, Rafael Dieste e Antonio Baltar en función de testamentarios, recóllese como sede ideal para este legado a cidade de Santiago de Compostela, a que sempre considerou sede natural do seu legado artístico. Sen embargo, o legado estivo exposto moitos anos no Museu Quiñones de León de Vigo porque Antonio Baltar, como presidente dos testamentarios, fixo unha viaxe a Galicia a principios dos anos 60 para cumplir co establecido por Carlos Maside.
naquel Santiago, turbio e macilento do nacional catolicismo, gobernado por Porto Anido e Quiroga Palacios, a proposta de Baltar non foi atendida. En Vigo, xa de regreso á Arxentina, como último recurso para que os cadros seguisen unidos, Baltar activou os seus contactos e logrou que o legado fose acollido no Museo Quiñones de León. Por decisión dos albaceas superviventes, Borobó e Xosé Carlos e Xulio Maside, en acta rubricada ante notario no ano 2000, a familia Maside Medina pasou a ser propietaria e responsable do legado. Ante o abandono e deterioro a que estaba sometido no Quiñones de León, os propietarios decidiron retirálos deste museo, decisión que foi avalada por unha sentencia judicial de 2001 que a Semade lle recoñecía a condición de propietarios que o museo de Castrelos lles negaba. Retirado o legado do Quiñones de León, en 2014 organizou en Santiago a plataforma Carlos Maside, liderada por Asunción Leiceaga, coa única misión de facer cumprir a vontade do pintor e evitar que se dispersase en más privadas. E así, a plataforma, aunando esforzos, organizou co legado na Casa Grande do Pozo da Rúa do Vilar a exposición titulada Maside en Compostela, Testamento Pictórico do Mestre, e dous ciclos de conferencias nos que participaron Suso de Toro, Tareixa Navaza, Antón Baamonde, Encarno Otero, Mercedes Rozas, David de Prado, Felipe Senén, María Xosé Fernández Cerviño, Teresa Viña e Aurora Marco. En 2018, a plataforma conseguiu que no ano 2018 a Deputación da Coruña, Goretti, e o Consorcio e o Concello de Santiago, Martiño, asinasen un convenio de adquisición do legado que está exposto na sede da Fundación Granel na Praza do Toural, a escasos metros da Casa da Rúa do Vilar, na que viviu e tivo o seu estudo Carlos Maside, e na que se iniciou na pintura o seu sobrinho Xulio. E tamén como emprendemento e iniciativa da plataforma, o Concello inaugurou na Ferradura o mes pasado unha escultura orixinal de Soledad Penalta que rememora os paseos socráticos do pintor cos daquela mozos poetas Uxío Noveneira e Manuel María. O legado Maside está composto por 13 olos sobre lenzo, un pastel, 3 guas e 4 dibuxos a lápiz, todos datados entre 1930 e 1956. Estes son os cadros do legado Maside. Muller sentada, óleo de 1930. Trátase dun dos primeiros cadros significativos de Maside. Exaltación da muller galega. En autorizada opinión de María Esther Rodríguez Losada, a máter das sociedades agrarias, a vez refuxio e sustento, que é un retrato da nai do pintor, Socorro García Hermo, que decote vestiu o traxe popular, saia, refaixo, mantón, pano e faldriqueira. A muller sentada foi interpretada por Díaz Pardo en Porcelana do Castro. Maside, que xa diseñara para a cerámica celta de Pontecesures pezas como a lavandeira, leiteira, segadora e varios motivos decorativos, en 1956 escribiulle unha carta a Díaz Pardo na que lle decía que lle encantaría ter algunha cousa súa interpretada na Porcelana do Castro. E esa colaboración entre Isaac como ceramista e Maside como diseñador fructificou nesta peza. Con muller sentada e paisaxe galega de 1931, tamén coñecido como Brañas de Sar,
Maside rompe co enxebrismo imperante e inicia o vieiro vanguardista do movemento renovador. Na paisaxe, en opinión de Mercedes Rozas, cobra importancia a abstracción conformada por liñas e cores en distintos sons moi relacionada coa escola de Vallecas e co manchego Benxamín Palencia. Tenda, óleo de 1931, coetana, por tanto, das dúas anteriores. Obra pictóricamente innovadora que ofrece a visión das mulleres que regresan da feira na carballeira de Santa Susana e se achegan ás tendas de teas da Praza de Abastos. As cestas e as teas serven ao pintor para organizar unha perspectiva vertical, unha linguaxe de rico cromatismo. É dicir, as raíces culturais expostas cun idioma que poida traspasar todos os idiomas. Autorretrato de 1937. Visión de Maside reflectido nun espello e mirando o espectador. Pinceladas precisas e trazos concisos e seguros. Cacharreira, óleo de 1942. Cadro de colorido vivo e luminoso. O pintor realza o traballo dos oleiros porque, como decía Álvaro Cunqueiro, nunca as mans dos homes están tan cerca das dos deuses como cando escriben, converten en cuncas o barro informe ou cando reciben a un neno que sae do ventre da súa nai. Por iso, Méndez Ferrín remata o seu poema Oleiros cos seguintes versos. Oleiro, naciches dun pulo auroral para mellorar o mundo. Presidirás, labrego dos obxetos, o corazón do home puro e novo que andamos preparando. Dúas mulleres, Guax do ano 1946. Esas dúas mulleres sentadas ao sol diante do valo da súa casa, absortas e concentradas en si mesmas. Arrés, óleo de 1948. Sufrindo o exilio interior, Maside ten que abandonar os relatos críticos e limitarse a temas aparentemente máis amables como o desta vaca descansando no campo. Pero só aparentemente, porque a vaca danos o seu traballo, o seu leite, a súa carne, o seu coiro e a carne e o coiro dos seus fillos. A vaca, dixo Castelao, que é a ama de cría da humanidade. A vaca influe de tal maneira na nosa paisaxe que as súas pisadas axudan a darlle fisionomía aos camiños, aos eidos, aos lameiros e aos montes. Mercado, óleo de 1950. Unido afectiva e históricamente coas clases populares, Maside identifícase con elas en este cadro, liberándose da figuración rigurosa e academicista, ofrece o colorido dos sabios, da froita e dos queixos, bosquexando as formas, suxerindo, sen detallar, en expresión de Mercedes Rozas. Lavandeiras, óleo de 1956. Neste cadro mostrase claramente a procura de novos camiños artísticos, de novas técnicas, a interpretación da realidade galega e a calor e a color e as formas xeométricas que recordan as dos fobistas e cubistas. O colorido vaise facendo
cada vez máis luminoso, desdobrando as formas das lavandeiras e das árbores en planos de intenso amarelo, roxo e verde, chegando aos profundos azuis do monte. E toda esta exaltación cromática abranda na parte esquerda, sobre todo nesa mancha negra da muller diante do mar. As lavandeiras é un dos últimos, posiblemente o último cadro de Carlos Maside, pintado pouco antes de morrer após unha longa enfermedade que case o deixa cego. O dos retratos foi un xénero moi tratado por Maside, e os retratos de nenos moi especialmente. Rapaz a xantar, óleo de 1936, retrato dun neno en pardos de 1942 e retrato de nena ou retrato en pardos de 1943. Bodegóns. Obra amable e sen compromiso da que despois da guerra sobrevive o pintor. Xardas, de 1945, Flores e Buguina, de 1945, Pementos Verdes, de 1943, Cesto e Froiteiro, de 1940. Debuxos. O debuxo foi para o artista unha práctica imprescindible que utilizaba de base como bosquexo para os seus posteriores óleos. A nena do libro, de 1944, Dúas nenas, Acuarela sobre papel, de 1944, Nena coa man no peito, de 1942, e Arrolando a moneca, de 1943. E remato xa coas palabras que lle tomo prestadas a Isaac Díaz Pardo, un dos grandes valedores de que a memoria de Carlos Maside non esvaeza. Maside era un mestro de ideas do noso tempo e sabía valorar na obra dos intelectuais o compromiso social co futuro do home. Na terceira década do século XX, Maside era posuidor de ideas estéticas que aquí sorprendían, aínda que xa tiñan alcanzado comprensión noutras partes de Europa. Xa estaba el dentro da estética máis intelixente do primeiro terzo do século XX. E nada máis. Graciñas por atendernos. Vale. Ben, imos
Imos dar remate a esta xornada con unha mesa redonda donde convidamos o público que interveña, porque de eso se trata, e de que os relatores poidan profundizar en algún punto das súas intervencións. Eu, como coordinador da sección e desta xornada, teño que decir que está xustificado e xustifícase plenamente que se inicie este ciclo sobre os nosos renovadores da plástica galega con Carlos Maside, porque creo que as intervencións que vimos ata agora pois nos descubriron pois algunhas luces que tiñamos esquecidas ou que non coñecíamos. Quero tamén aproveitar e agradecer a colaboración da plataforma Carlos Maside, da familia de Maside e tamén de Esther Rodríguez Losada, que foi con quen iniciei a conversa para empezar con este ciclo. Ben, entón xa lles deixo con todos eles. Bueno, parece que no. Sí, teñen unha hai unha parte que non tendes clara, que é, vamos a ver, a escultura que fixo Marisol Penalta, que está aquí con nós, por certo, que está situada na ferradura en Compostela, pois foi unha proposta do Concello de Santiago de Compostela, e que a plataforma e o Concello se puxo en contacto coa plataforma e contou con nos para elexir a escultora e todo eso, pero realmente quen colaborou foi a plataforma, e a idea e todo o demais pois é o Concello, eh? Creo que convén aclararlo, porque sí, está ben. Solo eso e moitísimas gracias. Supoño que sería alusión a min, non é de hoxe, supoño, non? No, é por un artigo. É por un artículo. Sí, xa. Entonces, sí, obviamente o artigo estaba feito ao fío do acto, claro. Ao fío do acto inmediatamente despois daquel acto a que eu asistín, estive presente. E obviamente, pois, xurdiu así, pero non recordo agora exactamente que como citei, pero supoño que citaría a plataforma. Claro, sí, non recordo, sí, está moi ben aclarado, perfectamente, sí, sobre todo porque, bueno, a quen corresponde, pois, debe ter o seu papel. Exacto. Efectivamente, un pouco foi o fío de prensa de descubrir no Suplemento Cultural do Faro, no que escribo semanalmente, creo que foi prácticamente aos 3 ou 4 días cando saíu xa, e entón, pois, eu fixei un pouco o fío daquela tarde, bueno, daquela mediodía no que foi o acto aquel. Sí, sí, pero está moi... Agradezo a aclaración. O artículo é fantástico. Nada, agradezo. Eu únicamente teño que decir, Asun, que a plataforma foi o motor que puxo todo en marcha. Que depois lle queiras dar máis protagonismo, máis mérito ao Concello, á Deputación, ao consorcio, que ti queiras, pero o motor de todo este inicio, porque tamén habería que citar, que non o citamos, habería que citar tamén a... non recordo o nome, pero de apelido Currás, aquel que foi alcalde efímero. Efímero digo de pouca duración, de tempo. Hai que recoñecerlle tamén que el foi, e gracias a él veu nun primeiro momento o legado a Santiago. E gracias a él estivo na Casa do Pozo, e ali foi a exposición, e ali foron as conferencias.
pero despois quen puxo todo, quen encendeu o motor de todo foi a plataforma. E a plataforma, hai que decilo, liderada por Asunción Leiceaga, e tamén, que ela non quere que o diga, pero hai que decilo, por María Esther Rodríguez. E máis xente, vamos, todos os que de alguna maneira participaron ou participamos na plataforma. Creo que estamos todos de acordo que bueno, Asun quería darlle máis protagonismo ao Concello, bueno. E eu tamén encantado de devolverlle o seu gran papel a Goretti como vicepresidenta, que era en aquel momento da Deputación, e a Martiño como alcalde e presidente do consorcio. E a plataforma liderada por Asunción Leiceaga. Bueno, eu quería tamén intervir para darnos as gracias aos ponentes, porque me parece que o resumo das vosas conferencias pois é un conocimento clarísimo e profundo e emocionante do que foi a primeira mitade do século XX, porque está perfectamente explicado os anos 30 por Aurora, a arte, a loita, o que representa a arte entre estas ideoloxías tan dispares, que son o capitalismo e o socialismo e o fascismo. Todo iso está aí na obra de Masiden. Está por el que está e está por oposición. Todo aí se ve. E as cousas que ti dixeches aí sobre Walter Benjamin e sobre a conciencia dese momento, a mí me pareceron, pero é que redondas. E comparto todo eso. Porque ademais é unha visión moi nova. Porque esa señora que falaches, americana, esa Mendelssohn, non me dixeches? Jordana Mendelssohn. Sí. Esta señora descubriu a pólvora, efectivamente. Non, non, pero os traballos dela son moi serios. Sí, claro. Ela fixo un traballo para a Reina Sofía. Moi interesante, no montaxe anterior do Reina Sofía, non actual. Actual, por certo, que por fin saímos na película, un pouco, ainda que non como me gustaría, pero saímos. Pero non, pero moi interesante. Pero na anterior montaxe, que... hai un traballo dela moi interesante. De feito, ela dirixiu unha tese de doutoramento en Nova York, iso é posterior a este traballo que eu citaba, iso lina hai uns meses, a tese de doutoramento en Nova York dun alumno galego sobre o exilio galego en Buenos Aires. Unha tese de doutoramento feita en Nova York, moi interesante, a verdade, moi interesante. Sobre, non antes exclusivamente de artes plásticas, ainda que as artes plásticas están moi presentes, e a figura de Xoane ten un grande protagonismo na tese, pero bueno, que é un punto de vista moi interesante. Pero bueno, non, hai outros que eu, no traballo que teño escrito aquí, pues, citaba algúns moi coñecidos, mesmo que sei, Hal Foster, que aparece no Retorno do Real xa, autor de un gran profesor norteamericano, ¿no? que sin ningún complexo desde Nova York decía algo así como que eu creo que está moi ben, no Retorno do Real, un libro moi coñecido, porque está traducido a español, do ano 96. Él decía que non deixo de ser un crítico con base en Nova York, é dicir, falaba desde o local. Esa actitude que me parece que temos que asumir sin complexos, é dicir, pois Carlos Maside é un gran pintor e tamén un intelectual con base en Santiago. Sí. É dicir, é un pouco esa actitude, ¿no? É dicir, aberta, pero desde esa perspectiva. Ora coincido con que comentas. Bueno, pois e despois o punto final, o remate que dá Fandiño para explicar a consecuencia de todo eso, que é ese tema que el ten tan conocido, tan querido e tan tratado, que é o tema do Museo Carlos Maside, porque ese tema é emocionante, porque é como
non sei, máis ou menos como é a fidelidade, é o compromiso, é o amor, é a que permaneza a verdad frente a mentira e a morte e a guerra e todo eso. E entón, recordar figuras como xa, como a de xa, como a de a valentía, a xa era, bueno, extraordinario, xa. Pero, por exemplo, o mesmo Seoane era unha auténtica depósito de entusiasmo, de amor a Galicia e de amor a todo o que isto representaba. Bueno, eu xa remato e simplemente decir que quedei. Eu estudié bastante este tema, desde o punto de arte, un pouquiño, pero sobre todo desde o punto de vista de historiadora, que é o que son. E todos vos me superáchedes, pero cantidad. De verdad, quedei absolutamente emocionada. Moitas gracias. Bueno, eu tamén estou moi agradecida a todos os ponentes e simplemente, como seguro que a todos, para cando podería ser esa apertura do Museo Carlos Maside? Ou como están os pasos para a súa apertura? Non hai. Non hai. Eu podo decilo. É moi igual. Estou montando, a ver se que o digo así, que se está grabado, queda aí. Eu estou montando unha exposición que se inaugura entre uns días sobre Laxeiro e que se titula Foi un home e que recolle a obra de Laxeiro de posguerra. E entón, nesa exposición vou reproducir un pouco, quero reproducir o ambiente da exposición de 1951 que se citou aquí, se non recordo mal, foi Aurora. E reproduzo unha obra de cada un dos presentes nesa exposición, ademais de unha obra do ano 49 de Luis Seoane, da viaxe de retorno de Londres de Luis Seoane a América, ¿no? Que parou en Vigo e que foi aí a orixe dese proxecto expositivo. Ben, entón eu quería unha obra de Carlos Maside para esa exposición. E como non podía traer o óleo de Buenos Aires, que da Sexta, que está en Buenos Aires, que non parecía un pouco excesivo, a pesar de que te conto con un orzamento decente, pois quería os dous bosquexos ou guas que están no Museo Carlos Maside. E a exposición organiza a Xunta de Galicia, vai estar na Cidade da Cultura, vai estar na Academia de Belas Artes de San Fernando, en Madrid, e vai estar en París. Ben, digo isto, non nos deixaron a obra o Museo Carlos Maside. Non deixou a obra porque dixo que non tiña persoal para abrir o museo. É dicir, non tiña alguén para abrir a chave. E non, obviamente, non está presente na exposición eses dois guas que están unidos, marcados, creo recordar, porque eu os utilicei nunha exposición hai 12 ou 13 anos, e non hubo maneira. Bueno, foi simplemente se negou a propiedade a prestalo. E eso que era a Xunta de Galicia a que solicitaba a obra, non eu. É dicir, eso da idea da gravidade da situación e do deterioramento brutal que pode estar sometido os fondos da cultura galega que foron, como ben explicou Fandiño, doazón prácticamente dos nosos intelectuais e que agora pues, están noutra propiedade. É unha indecencia, así de claro. É unha indecencia, máis que o digo diante deles e de quen que. É unha auténtica indecencia. É unha auténtica indecencia. E eu creo que é de extrema gravidade a situación. E xa outro tipo de valoración xa non me corresponde, chega ben, xa dixen o que quería. Unha indecencia, vamos, sin dúda ninguna, non? Pero que ademais, nos estatutos do Museo Carlos Maside figura que si por algún motivo esa obra non pode ter o público acceso a ela, si o museo se desfai, si o museo tal, toda esa obra ten que pasar ou aos seus propietarios, os que fixeron as doazóns, ou senón a institucións públicas, como podería ser
Bueno, pois o Museo do Pobo Galego, por exemplo, ou calquera outra institución. Pero o que non pode ser, é dicir, o que está claro, e tampouco nos podemos lanzar moito máis porque todos sabemos que clase de xente está levando adiante neste momento a empresa Sargadelos, que é non a propietaria, pero é a que ten a chave do Museo Carlos Maside. E a empresa, o que quere do Museo Carlos Maside é que se estropee, é que se deteriore máis do que este. E dentro de 2 ou 3 anos, mentras o proceso de incoación, do vía, etc., etc., a obra non valga xa para nada. É dicir, que haxa que tirala o lixo. Entendes? Porque xa está deteriorada o máximo. Xa non ten posible arranxo, xa non ten posible reparación. E, vamos, e iso hai que decilo, e iso hai que denuncialo, e iso hai que denuncialo. É dicir, o que queren facer do edificio de Albalat, é ou facer un bazar chino ou tiralo. Pero non teñen o máis mínimo interés en defender unha obra como de Albalat. E creo que con isto está dito todo, non bueno, fai cierto, falta. Quero decir, porque pode pensar que Carlos Maside vai estar na exposición, de todas maneiras. Vai estar con outra obra, non a obra que quería, pero vai estar. Vale, vale. Bueno, eu teria que decir tamén que dende na Academia de Belas Artes como no Consello de Cultura Galega hubo unha preocupación grande por a situación penosa que está, por a que está o Museo Carlos Maside, por o deterioro evidente que hai das obras que hai ali dentro, e en este sentido abundo no que di Xosé Ramón e doulle totalmente a razón. É inexplicable por que non se atopa unha solución a isto, pero non fomos capaces de atopar unha solución e unha saída para esta situación. E a razón se eu creo que son máis que evidentes. Home, a obra de papel, bueno, e dos óleos tamén, se non ten un estado de conservación mínimamente decente, con anos fechado, como os artistas sabes perfectamente pues, o que hai. É decir, o deterioro, cualquiera persoa sabe que... O deterioro é máis que... O deterioramento e non conoce o clima é bestial, é brutal. É decir, eso é, non é cuestión de moito tempo. No. Xa debe no. estar moi mal, Sí, sí, creo que a situación é penosa. Sí, claro, ¿no? Es normal, porque cuando infelizmente morre, como sabedes, unha persoa que é un artista, ¿no? E tens que salvar un acervo, o primeiro que faz é sacar toda a obra onde está, porque se a deixa 6 meses no sitio onde el traballa, sin que haxa ninguén ali, esa obra destrozase, ¿no? E este un pouco ese estado, imagino, vamos, porque está... Y, Sí, pero te digo, é un tema que se tratou, se estudiou, ese unha campaña tamén se pediron solucións para eso, pero non hai unha resposta. Non hai unha resposta a ningún nivel. Ben, hai algunha outra intervención? Senón, pois, bueno, rematamos esta xornada, esta primeira xornada sobre un percorrido pola pintura histórica galega tan importante. Dar as gracias unha vez máis aos relatores que fixesteis un traballo extraordinario e eu como coordinador da sección felicito vos e me considero moi satisfeito, e a todos vostedes, pois, gracias pola súa asistencia. Gracias.